nos continuamos porque moitas veces lle temos falado que últimamente nas explotacións galegas os animais, especialmente as vacas, están como queren. Xa visitamos recentemente un spa, vimos como se barren tamén con rumbas, bueno, teñen de todo. As granxas galegas cada vez se parecen máis a unha nave espacial. A tecnoloxía, os robots e os automatismos están colonizando as explotacións gandeiras da nosa comunidade. Por exemplo, nunha gandería de Vimianzo teñen un robot capaz de muxir ata 50 vacas en só 12 minutos. En total, ahora mismo, vas a ordeñar unhas 430. E os animais non se deixan impresionar polo progreso. As vacas, unha vez que suben á sala de ordeño, vai xirando, elas están completamente tranquilizadas, rumiando tranquilamente, salen de forma completamente pausada. Porque toda esta tecnoloxía chega para facerlles a vida máis cómoda tanto aos gandeiros como ao gando. E máis, nalgunhas granxas fixo que a forcada pasase a historia con arrimadores automáticos e aspiradoras para limpar o esterco. A verdade é que isto aforra moito traballo, moito dor de espalda, porque facelo a man era un inconveniente moi grande. Non só as vacas se benefician da transición digital, porcos, ovellas, galiñas. Neste último caso, hai dispositivos que simulan o ladrido dun can para espantar martas e raposos. E cando se chega o raposo de noite, pois fuxe. Agora o último grito son as fincas sen balado. Sí, sen balado. Porque agora as vacas poden levar colares que lles indican se están saindo da explotación e que as obrigan a dar volta. Porque no gando non hai fronteiras. Non hai fronteiras. Pois precisamente de fronteiras imos a falarlles agora, porque volvemos contigo, Óscar, aí a Baroña, para que nos expliques por que clase de inxenio non vemos esos peches que, según tú, están. Bueno, falaches antes, por certo, de vacas digitais, non sei que é iso moi ben. Óscar, contanos. Aí as tedes, amigos, vacas cachenas e vienesas dixitais. Que diredes, pero como son as vacas dixitais? Que parecen reais estas. É que o son. O que pasa é que estas vacas coídanse a través dun balado que vai por digital, que vai por unha aplicación, verdade, o vídeo? Como vai isto? Pois efectivamente, eso vai por unha aplicación móvil. Si temos aquí este aparatiño que todo mundo temos nas mans, no que nos marcamos ese límite e elas teñen que respetar. Teñeno que respetar, pero claro, ti tes aí, fas o balado máis ou menos, e como é que o respetan? Porque se ti non estás aquí preto, se non hai alguén que lles berre, como respetan? Pois como todo, hai que enseñalas. É dicir, realmente o que se fai é un proceso de aprendizaxe no que primeiro a vaca identifica que hai un sonido, despois un sonido máis forte e, por último, un impulso eléctrico que si pasaría eses límites, que non suele pasar, suelen ser bastante respetuosas. Ou seja, que elas teñen, claro, o pitido, primeiro pitido, asústanse e din, igual por aquí non vou, non? Pero tamén teñen ese pequeno impulso eléctrico para dicir, veña, vou para atrás, non? Sí, generalmente non suelen chegar ao impulso eléctrico, porque o que estás intentando educalas para que ese pitido identifiquen que é unha zona onde non poden pasar. Primeiro un pitido leve, despois un pitido moito máis fuerte, claro. O último recurso sería un impulso, que esperemos que non cheguen a darlle. Algún leva, Esperemos que non cheguen aí, porque levades menos dun mes todavía con esta iniciativa, pero estades contentos, ou? Moi contentos. Sí. A verdade que vos tendo en conta que isto aforra moitísimo coste en facer peches, pero tamén o mantemento dos peches. E depois facemos un monte moito máis accesible, é dicir, ao non haber ese vallado físico, os veciños poden vir ao batume, a leña, ao bosque, vindes hoxe a gravar ou pasear, podedes entrar ao noso monte sin ter ese vallado físico. É que a verdade é que sí, amigos, porque podese ir por todas partes. Este Monte Baroña, que é un monte dos míticos que temos aquí en Galicia, dos que hai que visitar e hai que virus pasear, é moi importante, non? A xente entendo que vos na comunidade de Montes estades moi contentos agora con esta liberdade que tedes vos e as vacas. Hombre, claro. E ademais é un sistema que elas reconocen moi cómodo. Fijaros, ten un aparatiño aí, que ademais é con a recarga solar, non temos prácticamente mantenimento, nin ter moito cuidado con eles, e basicamente identifican perfectamente por esos sonidos a donde ten ese límite que nós lle poñemos desde un móvil. Porque é ese colar que llevemos aí, ese colar así como medio amarelo e que ten eso colgando aí, non? Exactamente. Con ese digamos, o receptor que desde o noso móvil lle marcamos pois ese límite que queremos. Aí están, amigos, aí tedes as primeiras vacas dixitais que temos aquí en Galicia, amigos. Voume chegar un pouquiño a elas a ver se me deixan para comprobar de primeira man, amigos, que efectivamente, mira, afástase porque claro, non me queren nin ver, amigos, pero efectivamente son reais, amigos. Isto non é Matrix, o Monte Baroña segue sendo de verdade, isto non é digital, pero que si temos, amigos, son balos digitais para ter as nosas vacas libres. Pois unha pasada velo de pretiño.